coñecemos, preguntaba hai un pouco canto hai que nos coñecemos, e xa dá hasta medo dicilo, que xa levamos moito tempo as tres traballando neste mundo do libro educativo, brejando con políticas lingüísticas, con políticas educativas, con leis de educación e de todo, que se nos cruzou polo medio. Elas son, entre nós xa non fai moita falta que as presente, pero bueno, empezo por alá, que vai empezar, Belén López, que é a directora de Bahía Edicións, unha editorial das únicas que está agora mesmo en Galicia que non pertence a ningún grupo editorial grande como somos as outras que seguimos aquí. Ela é unha editorial galega. E aquí ao meu lado está María Xesús Gómez, Chus para nós, que é a directora da editorial Rodeira, do grupo EDB. Deixo a elas que vanos falar un pouco do que, imagino, do que é o traballo da edición, de editar libro de texto e un pouco a panorámica do que estamos facendo, do que fixemos, das cousas do que nós pomos na escola galega. Empeza Belén, me parece que está aí ao lado do ordenador, que se lle funciona todo, deixote para non che quitar tempo. Disculpo a ausencia dos compañeiros de Tambre, del Vives, que non puideron vir. Entonces, en principio, ten un pouquiño máis de tempo cada unha para falar. A min decíame se queres ti contar o teu, pero bueno, se queredes que vos faga un pé fagolo, pero eu creo que as dúas, que coas dúas eu xa estarei pola tarde noutra mesa, que nos van dar unha panorámica do que é a edición do libro educativo en Galicia. Podes empezar. Bueno, moitas gracias, Ana. Hola a todos. A verdade que se me fai rarísimo falar aquí con vos desto, porque seguro que todo o que vou dicir xa faramos 40.000 veces directamente, entón se me fai un pouco raro. Pero bueno, vou un pouco manter a idea co que viña aquí, que era un pouco o que me dixeron do que sería esta mesa redonda, que é un pouco as estrategias como editora de libro educativo. Bueno, eu espero non estar máis de 10 minutos, xa vos lo digo. Creo que a nosa tres somos tan básicos que a nosa estrategia en 10 minutos a resumo. Pero bueno, os básicos son os fundamentales tamén, non vai a ser todo. Bueno, nós somos, como ben sabedes, unha editorial pequenísima, o sea, unha microeditorial. E, bueno, sempre estuvemos bastante desde orixes, de feito, naceu por iso, moi vencelladas ao ensino. Somos xente moi relacionada co ensino dunha maneira ou outra. Eu son psicóloga educativa, que se fora, o sea, agora mesmo non teño título, sería psicopedagoga equivalente, e, bueno, e outra xente, todo o mundo está relacionado coa educación. Entonces, sempre, a nosa preocupación foi a educación en galego e a educación de proximidade. Entón, eso realmente, no que creemos, é a nosa estrategia. Non lle vamos a dar máis voltas ao asunto. Nós creemos que a mellor forma de educar é desde a proximidade. E como editora pensamos tamén que os libros deben ser feitos desde a proximidade e non programados desde fora, desde moi lonxe, desde entes alleas e sin contacto co libro. Creo que podemos presumir de coñecer o sistema editorial galego. Bueno, seguro que elas que tamén son máis profesionais. Seguro que elas poden dicir no mismo. Eu entro nun instituto e aos 5 minutos creo que podo ter unha radiografía do instituto. Eso, claro, non é que eu sea tremenda, senón eso é traballo, aprendizaxe e levar moitas morradas, falar con moita xente. Entonces, creo que o noso é un proxecto, son proxectos de autoría, son os nosos libros de texto os fan profesoras e profesores en exercicio da súa función en Galicia, por lo tanto, saben perfectamente cales son os condicionantes, conocen a tipoloxía de alumnado, inda que varía de un centro a outro, evidentemente é máis igualitario que de, non sei, de Andalucía a Galicia, o tipo de alumnado, coñece se supón as familias,
o tipo de familias e a sociedade que temos en Galicia, e eu, sinceramente, creo que aí está o noso éxito. Non darlle máis voltas, en conocer as necesidades de onde imos. Porque, claro, tamén coñecemos os decenas. Teño que mirar un poquinho a chuleta. Bueno, aquí a min hai dous temas que me gustaría meter un pouco. Cal é a función docente. Os libros de texto os usan o alumnado, pero os elixen os docentes. E están enmarcados dentro dun sistema educativo. Entonces, que pintamos as editoras, tanto Ana como Chus, como eu, que pintamos as editores cos nosos libros aí? Todo este entramado, porque no sistema educativo temos familias, alumnado, profesorado, bueno, e a sociedade en xeral, todos interfieren. Normativa, regulamento, sí, eso é fundamental. O regulamento que condiciona o que tes que facer, porque ao mellor un profesor ou profesora sabe como ten que traballar co seu alumnado, pero ao mellor o que lle ven imposto e non está de acordo. Eso sabemos moi ben nos. Estos currículos infernales que nos escribe quedará moi a gusto, porque de aí van a sair catedráticos, pero que todo o mundo sabe, todo que profesor ou profesora sabe perfectamente que esos currículos non é posible traballalos nas aulas. Nas aulas hai moitas interferencias. O profesorado ten que conseguir controlar o seu alumnado, conseguir motivalo, que lle preste atención, atender a esos que teñen problemas, atender os que teñen porque non chegan, atender os que teñen problemas porque se pasan, que tamén dan problemas, que a dirección do centro non estea cabreada contigo, que a xunta non che veña a decir que estás dando esta clase en este idioma cando toca dalo en outro, que os pais non che veñan a protestar porque os seus fillos se queixan, que seas capaz de controlar o recreo, que non haxa problemas. Realmente a función docente é tremenda, é tremenda. Entón eu considero, e elas estou seguro de que tamén, que realmente lles facemos un favor en esta campaña que hai contra o libro de texto, que lles somos unha boa axuda a presentarles polo menos unha parte do seu traballo. Evidentemente, nós non vamos a facer o seu traballo, pero unha parte do seu traballo, nós o que facemos cos nosos proxectos educativos é facilitarlle. Entón, como debe ser para nós un proxecto educativo? En primeiro lugar, evidentemente, ten que atender á normativa. Ti non lle podes presentar un proxecto educativo a un profesor ou profesora que lle complica a vida coa administración. Aínda que teño que decir que Bahía de Edición xa fai moitísimos anos tuvo un exitazo que iba contra a norma. Entonces, perdonade que saque aquí todo isto. A maioría dos que estades aquí levades anos e vades a saber do que falo. Hai moitos anos, moitos como que vou mirar estes libros agora, estéticamente non se soportan por a evolución, pero no seu momento foron tremendos. Falo do ano 94. Bueno, hubo un novo modelo educativo, iba a salir unha asignatura. Entonces, nós, como estaba nos borradores que se estaban traballando prevista esa asignatura, nós tiñamos moitísimas ganas de facela, reflexión sobre a vida moral e outra relacionada era a ética no que vives. Aí nos lanzamos a sacar o libro. Como chegou o mes de maio, creo que era, e oficialmente non salir aínda o currículo, pois nós, ausados, inconscientes, editamos o libro. Aos 2 meses de editalo, sale a normativa, desapareceu a asignatura. Foi impresionante, dixemos, mi madre, vaya pau. Bueno, pois curiosamente este libro tuvo un exitazo que tuvimos que reimprimir un montón de veces, porque o profesorado en aquel momento decidiu que estaba moi concienciado de que esa asignatura era necesaria. E aínda que saliu unha equivalente con outro currículo, con outro nome que non me acordo nin cal era, pois a xente lle parecía que os contidos eran interesantes e traballou con el. Bueno, estas cosas, estas tolemias de ser editora, non? Pero vamos, en principio nós temos que atender á norma.
que unha vez fóramos así un pouco ousados, se non o fixéramos, normalmente o facemos e atendemos a norma, non? Entón, claro, temos que dar unhos recursos ao profesorado que lle sean fáciles de usar, que aporten algo ao seu traballo. Nos sempre nos centramos, para nós o galego é fundamental, é a nosa lingua, entón é fundamental, e a aprendizaxe desde a proximidade tamén. Entón, bueno, iso tamén é fundamental. E despois hai que cumplir, hai un programa que hai que cumplir, que hai que atender, pero sempre manténdonos nesa liña. Certo que... Bueno, perdón. Bueno, entonces, cambio. Perdón, que me estou despistando un pouco. Se me foi isto e me despistou. Onde teño? Perdón, é que non me encontro onde estou. Aquí. Vale. Bueno, pois eu creo que esa é a clave do noso éxito. Libro de autor ou autora, ou de equipo, normalmente son equipos porque son moi difíciles. Libro feito por xente que coñece o sistema educativo galego, que sabe dos seus problemas, das posibilidades, que coñece o alumnado, as familias e nada máis. É o noso éxito. E, bueno, claro, todos son profesionales de educación, evidentemente. Non creades que damos nós demasiadas orientacións aos autores, porque nós non encargamos os libros, nós buscamos ese equipo de profesorado, ese equipo normalmente, ou profesor ou profesora, que teñen un proxecto que nos parece interesante, do que sabes como traballan a asignatura, que tipo de materiales utilizan, e entonces realmente non vamos a cegas, vamos a buscar o seu proxecto. Entonces poñemos, si algunhas condicionantes que sempre hai que poñer sobre a estrutura e todo eso, que creo que vai explicar Chus, que sabe o ten moito máis claro que eu seguramente, sabe explicar moi ben, que eu sei, pero nós non damos demasiadas guías, que dicir, o noso libro hai un condicionante mínimo, pero é que nós xa sabemos cando vamos a buscar esa persoa que cumple as condicións para facelo con éxito. Despois, como editora, teño que dicir que non fomos esta vez solo tolas. As editoriais creamos tendencia, nos adaptamos, pero tamén creamos tendencia. Entón, nese afán de proximidade, vou vos dicir algo, por favor, non vos rasguedes as vestiduras, porque isto é que tan antigo, por exemplo, cousas que levamos, isto é un pouco para decir cale cosas que fixemos nós. Esta colección, diapositivas, de verdad, agora non se ve a ningún lado con eso. Unidades didácticas con diapositivas de natureza, da que aquí teño o número 12, pero creo que saíron 13, foi a bomba. Foi a bomba no seu momento. Non había ningún material, é todo referido a Galicia. Non había en aquel momento ningún material dese tipo en Galicia. E foi tremendo. Nos realmente, anos despois, me din conta de que nos demos a coñecernos sino por estas guías. En aquel momento, bueno, non sei ni como chamarles, ahora chamo guías, pero... E desde logo agora non tenían sentido. Pero, por que fixemos esas? Era un momento, estamos falando de hai 20 anos, 19, 18, xa non sei, esa conta que non era capaz de facer Ana, eu tampouco. Había un interese en traballar desde o que sabes, desde o que está máis cerca. Bueno, un pouco unha escola que antes que falou Antón Costa de María Barbeito, que tamén aplicara xa antes María Barbeito, a idea de observar o medio e traballar con el. Bueno, pois nós percibimos esa necesidade, ese interese para traballar. Tampouco en aquel momento non había moito libro en galego, hai que decir, moito, sobre todo educativo, e aí nos lanzamos. Despois acabou outra relacionada, que foi outra bomba, que agora todo o mundo ten asumido que o mellor agora teríamos que sacar outra vez,
todos, pero para centrar o asunto, porque isto das festas tradicionais se nos foi das más. E o magosto e Xamaín, ahora é Halloween e todo eso. Pero en aquel momento tamén para traballar as festas tradicionais galegas. Isto eran 6 volumes, Antroido, Nadal, bueno, Magosto, Maios, San Xoán, creo que me queda algún. Tamén, tamén outra anticualla, unidades didácticas con diapositivas. Bueno, estos materiales resultaron moi ben porque nos percibíamos a necesidade en Galicia de recursos dese tipo para traballar as clases. Ahora hai moita cosa de todo e posiblemente non falte de casi nada. Ainda que, bueno, eu percibo alguna cosa que falta que non vou decir aquí porque está a competencia. Non vai ser que, como eles son máis grandes, o fan antes que eu. E a mí me leva máis tempo. Pero tamén hai cousas. Despois tamén a veces fomos... Estou facendo publicidade, clarísimamente. Ainda que non vale de nada. Creo que tamén fomos pioneiras en plano de acollida, materiais prácticos de coeducación e educación primaria. Non é que haxa moito inmigrante en Galicia, pero cando empezou a vir xente de fora, nós tamén percibimos que os centros necesitaban un plan. Fundamentos de pensamento intercultural, guía dos dereitos humanos para segundo e terceiro ciclo de primaria. E isto que estou contentísima porque agora mesmo, neste momento, moita xente me fala destos libros que os está descubrindo. A min isto me deixa alucinada. Con eso xa queda claro que no momento foron un fracaso económico. As mulleres nas matemáticas, as mulleres na filosofía, empezamos a sacar, pero xa había profesorado que decía, que nos libros solo homes, solo homes, solo homes. Empezamos a sacar cousas para atender a realidade das mulleres que estamos no mundo facendo cousas. Bueno, creo que en ese sentido sempre fomos... Non fomos supermodernos, nin superpioneiros, pero sempre soubemos ver un pouco as necesidades da sociedade. Despois chegaron, bueno, sacamos tamén, isto xa é un pouco máis recente, pero tamén nos adiantamos, as emocións, colección sobre as emocións, a asertividade, a rabia, para xa como lectura, pero con contido educativo, non? E isto que tamén, isto é un complemento, digamos, un complemento a un libro de texto como tal, non? Isto ainda está vixente, ainda que agora pouco, pero bueno, por un ano. Materiais de reforzo educativo. Isto é o complemento dunhos libros de texto de xeografía e historia que tamén percibimos que pasa, que problema, como resolve o profesorado ese alumnado que non dá chegado porque ou por a súa situación familiar ou por problemas de linguaxe ou por outro tipo, que non dá chegado ao currículo, a atender a dinámica da clase como os demais. Que pasa con eles? Bueno, pois fixemos estes materiais de reforzo a eso, mirade que aspecto ten, de libros de cuarto, de primaria. Bueno, esa xente ten dereito tamén a acadar a escolarización e a aprender cousas. Bueno, pois nós, o libro de texto, digamos, oficial é outro, pero sacamos este material para traballar con esos grupos. Nós non nos metemos moito, demasiado, no electrónico, por moitos motivos. Bueno, me estou enrollando xa e xa sabedes todo eso. Bueno, un porque realmente non creemos no electrónico tal como foi concebido. E outro por a dificultade para acceder a ese concurso da Xunta que alguén saberá como chegar a él, pero para nós que somos tan pequeniños é difícil. Entonces nós fomos por libre e nos na nosa aula virtual nos montamos os materiales. Entonces, por exemplo, para nós a base é o libro de texto, pero evidentemente están os recursos digitais que tamén hai que ter e que son interesantes e importantes.
Isto creo que xa empezamos, non sei, está aí Patricia, antes de que fora isto, xa empezáramos a facer, non? Senón, o que pasa, creo que en CD. Bueno, por exemplo, estamos aquí, Historia de España de segundo de bacharelato, non? Que é un libro que, bueno, que está gustando moito, levan moitos anos gustando moito, moitas revisións, moitas correccións. Bueno, pois este ano o noso libro, o libro deste está bastante basado no traballo con textos históricos. A nós nos parece que é o correcto, porque a historia non é só aprenderse uns datos, sino saber entender un proceso ou polo menos ter unhas claves. Está bastante baseado neso e, como sabedes todos, o ano pasado cambiou a proba de selectividade. Os libros de segundo de bacharelato teñen que adaptarse á selectividade perfectamente. Bueno, pois nós, por exemplo, no momento que saliron as novas normas, na página, na nosa aula virtual, ademais de outras cousas que temos, como é unha orientación sobre como entregar a programación, o libro en PDF, documentos sobre como traballar, bueno, técnicas de traballo, documentos para traballar, se queres centrarte máis nun período histórico, o libro para descargar, e aquí engadimos preguntas a desenvolver. Esa é a ventaxa que creo que temos nos a proximidade. No momento que sale, nós sabíamos que, inda que podían facer os exámenes exactamente igual o alumnado con o noso libro, pero que o profesorado se va a poñer nervioso porque a sociedade lle reclama que saquen boas notas e iba a querer ter preparadas esas preguntiñas que hai que desenvolver para a selectividade que acaban de aparecer como novidade. Bueno, pois nos en unha ou 2 semanas tiñamos esas preguntiñas subidas na aula virtual. E todos o profesorado que traballa con os nosos libros está registrado aquí, entón sabe que pode ir aí e descargadas. Pouco máis, podía enrollarme moito máis, creo que se enrollei bastante, pero eu resumo en conocer o sistema educativo, conocer a realidade galega, contacto directo con profesorado. Creo que aí está a clave do noso éxito, que evidentemente non somos unha empresa tan grande como eles, pero bueno, para mí é un exitazo ser capaz de manterse como empresa independente publicando libros de texto en Galicia. Considero un éxito absoluto. Nada máis. Si queres facer alguna pregunta. Ben, eu fui un pouco máis técnica que ben, centrei-me máis no proceso de creación de materiais educativos desde o principio ata que o libro chega ao profesorado. Centrei-me tamén máis no libro impreso, porque creo que tamén hai que poñer un valor. Estamos falando moito de digital, é moi importante, é unha evolución e todo o que irás, pero creo que tamén o material escrito, o material impreso, é importante, é fundamental, e de feito ainda resiste. Entón, como dixo Ana, Rodeira pertence ao grupo EDB. EDB é unha editorial, troncando un pouco o que dicía antes Antón, que foi creada en 1888 en Barcelona, o sea, xa ten unha andaina encima, efectivamente. Xa ten. E Rodeira creou en 1992 na Coruña. Entón, nós en Rodeira seguimos un proceso editorial que van marcando un pouco tamén desde EDB. Temos uns procesos, uns tempos moi marcados, unhas fases bastante marcadas, porque damos moitas voltas a un libro, desde o principio ata que se imprime,
leva moito traballo detrás, hai moitos profesionais, moita xente dedicada, con moitos procesos, con moitas voltas, que imagino que aquí as compañeras e tamén os que estades aí tamén ben sabedes. E ás veces, aínda así, a pesar de todo, de todas as voltas, de todas as mans, aínda hai erros, hai cosas que non están ben, que se colle o libro de ali a un ano, pois darías outra volta e volveríalo a facer. Pero é o que hai. Entón, vou explicar, vou ser moi breve tamén. Vou ser moi breve. Por que elegimos, por exemplo, esta imaxe inicial? Porque antes de empezar o camiño recto hai un batiburrillo de ideas, de propostas a analizar, de como facer, de que facer, hasta onde chegar. E esa fase, que moitas veces non se ten tanto en conta, é moi importante, porque a partir de aí é onde nace a idea fundamental que despois imos a seguir e que imos a desenvolver. Entón, non vos quero abrumar, non vou explicar todo isto, que senón levaríamos 2 horas. Isto é só para que se vexa que desde que empezamos até que rematamos pasa un ano e pico de traballo en libro. Como mínimo, eso sendo optimista. Si isto ten influenciado por un cambio de lei, por unha implantación como foi a última lei, que foi en 2 anos, que estes procesos tens que acortalos, ás veces a 3 meses, a 2, é imposible, sai o que sai, ás veces non saen os libros perfectos porque non temos tempo de facelo como queríamos facelo. E hai que adaptarse, que llevas a facer, non está na nosa man, pero que hai que ser conscientes de todo o traballo que hai detrás dun manual, que é moito, e da cantidade de xente que participa nel, tanto da editorial como colaboradores externos, que tamén son un borrón, que é parte do tecido tamén laboral e industrial do país, que a veces non se valora e non se ten en conta. Simplemente o puxen por isto. É un pouco de fío para o doutor, pero bueno, a ver. Entón, eu vou explicar así un pouquinho por encima cal é a nosa fase de traballo. Tampouco me quero estender máis, pero bueno. Esas son as fases que máis vou explicar. Dos recursos digitais, como os va a tratar o tratado de libros digitais, vou decir algo por encima, pero tampouco me vou deter aí. Entón, a primeira é a fase de creatividade, que é onde nos juntamos todos e onde intentamos concretar a idea e analizamos a realidade dos centros, as necesidades, as innovacións metodolóxicas e a partir de aí trazamos o que sería o proxecto educativo tanto de DB como de Rodeira, que son un. Despois, a partir de aí, é onde elaboramos a programación tendo en conta o currículo. Por suposto, ás veces os currículos son tan extensos e tan complicados que é prácticamente imposible realmente cumplilos nun material educativo. E ademais, hai veces, hai materias nas que son realmente hasta incoherentes nalgún desenvolvemento que se fai nos currículos. Non hai maneira, non ten xeito, pero intentámoslo. Eso sempre. E despois, a partir de aí, cando elaboramos os índices dos libros, estruturamos as partes e os materiais que vai haber en cada materia, en cada asignatura, definimos o deseño. Definir o deseño do libro tamén é un traballo inxente, porque hai que deseñar a plantilla, as cores, os elementos de deseño que van en cada páxina, como vai a... Tipografías. Exacto, tipografías, que tipografías usas que non. Hai cursos como os de primeiro e segundo de primaria infantil que son complicadísimos, porque tens que manexar un montón de tipografías, tens que ter en conta as pautas, como evoluciona, como non evoluciona. Bueno, os que estades niso sabedes ben o traballo que hai detrás e a cantidade de xente que traballa nel. Entón, é simplemente eso, para que vexades que é complicado. Ben, unha vez que todo isto está pulido, está decidido e temos xa as pautas de traballo claras, pasamos máis á fase de xestión, que é onde describimos o produto, elaboramos un guión
poñémonos en contacto cos colaboradores que sempre son profesores de centro, de distintos centros, de distintos sitios, de distintos lugares, máis grandes, centros de vilas, centros de cidades, un pouco de todo. E sempre temos algún colaborador salesiano, claro, por suposto, porque ao fin e ao cabo nós traballamos fundamentalmente con eles. E máis, os salesianos sempre se caracterizaron por ser moi innovadores e por ir sempre de 40 pasos por diante moitas cousas. Hai moito tempo que practican xa a aula aberta, sin sillas, sin mesas, con recunchos, en fin, bueno. Entón, hai que equilibrar un pouco as innovacións coas metodoloxías máis clásicas e hai que ter un pouco colaboradores de todo tipo para poder equilibrar un pouco o resultado final. Facemos o orzamento, planificamos calendarios, reunímonos co profesorado, explicámosle todo, eles fan as súas propostas para acabar de cerrar os índices e as estruturas dos libros e a partir de aí empezamos a traballar. Entón, da fase de xestión pasamos á fase de execución, que é onde os colaboradores externos redactan as súas partes e envíannolas á editorial. Na editorial, as editoriais revisámoslo, os pedagogos tamén, e damoslle forma, ímoslle dando forma páxina a páxina ao libro a partir de toda a original que nos mandan os colaboradores. E, ademais, facemos a guía para o ilustrador, as indicacións para o maquetador. Aquí hai outra parte que nos ten pasado moito cos colaboradores, ás veces os profesores non son conscientes porque hai determinadas ilustracións que non se poden pedir, ou ás veces collenas de internet, ou ás veces dinche quero unha clase. Pero claro, tens que explicar ao ilustrador como quero a clase, onde quero o alumno, onde quero... Ainda hai pouco falábamos ali na AG das pequenas correccións que facíamos aí nas imaxes, claro. E chamáballes a atención aos compañeros nos detalles nos que chegábamos a fixarnos, sí, pero hai que ter en conta que ese libro despois vai a ser visto por alumnos, profesores, por pais, que ao mellor, pois, isto... Exacto, pode haber alguna queixa, algún... É moi difícil chegar a todos e manterte aí no equilibrio. Entón, bueno, pois, todo eso sempre se ten en conta. A partir de aí, pois, unha vez que temos o original máis ou menos redactado aprobado, pásase a corrección de estilo e pásase ao ilustrador. E despois deso... Oi, xa me pasei, perdón. E despois deso pasamos á segunda fase. A segunda fase da execución sería a reproducción, que é meter o texto en maqueta e colocar as ilustracións no seu sitio, e unha vez que está en maqueta, que isto fai-nos sempre unha empresa externa, con nós polo menos, despois veñen as probas para revisar, revisanse unhas primeiras probas, revisanse unhas segundas probas, fais un PDF de imprenta, volves a revisar, e estamos continuamente revisando. E ainda así pásanse erros. É imposible, pero que íamos facer? Até que chegamos ao PDF de impresión. O PDF de impresión é o que se manda a imprenta para reproducir e para enviar ao profesorado. E aí é onde remata a parte dos materiais impresos, pero despois pasaríamos aos recursos digitais. Ainda hai que creálos, hai que elaboralos, hai que adaptalos, etcétera. En fin, eso xa falarán os compañeros pola tarde, seguro que se explican moito mellor. Pero, é verdad, o noso traballo aínda non remata aí, porque despois de todo eso, pois ainda hai que facer un material de apoio ao profesorado, como decía Belén, que lle intentas axudar e ofrecerlle todo o apoio que pode dar material a maiores, pois para os nenos que teñen dificultades ou para os nenos que van un pouco por encima ou para reforzar ou para ampliar, etc. Bueno, pois todo eso ainda o facemos despois. Pero a maiores hai que revisar libros, hai que introducir correccións para reimpresións, hai que estar atento por si cambia algunha normativa ou por si hai algunha revisión pois, en química ou en física ou se hai un novo elemento periódico, se cambiou a historia, hai un país novo que se independizou, non é con segundas, etc. Todo eso hai que telo en conta e cando... En fin,
que seguimos traballando continuamente. Pero é o noso traballo. Entón, por que facemos todo isto? Realmente, nós facémolo porque nos importa que os alumnos aprendan. Impórtanos que aprenden. Non só queremos que aprendan contidos, queremos que aprendan moito máis, porque ao fin e ao cabo todo o que aprenden vai lles axudar a desenvolverse o día de mañán cando sexan adultos na súa vida laboral, na súa vida social, etc. Entón, aprenden, ademais dos contidos, teñen que aprender a falar con soltura, teñen que aprender a expresarse con coherencia, teñen que aprender a dar a súa opinión, a defendela, a cambiar de opinión se ven que están equivocados e a recoñecelo. Teñen que aprender a expresarse sen vergoña, sen medo, sen estar condicionados, ou polo menos o mínimo posible. E todo iso tamén nos interesa, non só que aprendan os contidos, que son importantes, pero non é o único que deberían aprender. Entón, como queremos que aprendan? Pois sí, dunha maneira tradicional está ben, tamén se aprende, pero a maiores queremos que aprendan con motivación, queremos que aprendan con práctica, observando, experimentando, practicándose con curiosidade, que teñan iniciativa, que saiban relacionarse, que saiban colaborar, que saiban traballar e esforzarse, porque ao final valorarán moito mellor os seus resultados se realmente puxeron aí todo o que podían poñer. Ese é o noso interés. Entón, Parrodeira, PAIDB, a formación é moi importante en máis dun sentido. Para nós é importante eso, que aprendan de varias maneiras, pero ao mesmo tempo impórtanos tamén que se vexan seguros de que a súa formación os capacita o día de mañán para desenvolverse no mundo laboral. Porque creemos que a formación do alumnado, ademais de proporcionarlles, porque ademais teñen dereito o alumno e a alumna, teñen dereito a recibir unha educación que os capacite o día de mañán para buscar o mellor traballo posible e ter o maior éxito que queiran ter na súa vida adulta. Pero a maiores tamén, a parte de ter unha boa formación, tamén teñen que ser persoas formadas en valores, que teñan compromiso social, que se impliquen persoalmente no que fan, porque ao fin e ao cabo eles van a ser os adultos de mañá que van a cambiar o mundo, non? Eles van a cambiar o mundo e van a mellorar, entón nós queremos contribuir na medida do posible en que sexa así. E iso é todo o que vos tiña que decir, xe vos dixen que iba a ser moi breve. Pois, moi ben. A verdad que me sorprende porque dedicándonos as tres ao mesmo, comparto moito máis a maneira de traballar con Chus, pero tamén comparto con Belén, porque, de feito, Obradoiro existe aquí polo que di Belén. Sería imposible facer os libros adaptados á escola galega, o mesmo que en Rodeira, facéndoos desde Madrid. O sea, nós temos toda a independencia, facemos nós e somos nós os que creamos os proxectos e os traballadores que traballamos aquí e os nosos colaboradores todos son galegos. Agora ben, nós, por exemplo, as bases pedagóxicas dun proxecto novo, pois esas bases comparten co proxecto de Santillana. E incluso todos participamos neso, pero hai un departamento de pedagogos e de xente que está pensando, xa acabas un proxecto, xa está pensando, vendo que se move polo mundo, que cambios hai que facer, que innovacións hai, sempre para estar un pouco na vanguarda das metodoloxías. Entonces, nos eso xa nos ven un pouco dado proxectos diferentes, pois nos adaptámoslo, facemos os nosos contidos, por exemplo, de linguas, de xeografía, historia, ciencia e natureza, pero baixo eses principios, esas bases pedagóxicas que sí que realmente nos las marcan, non? Entonces, bueno, de todas formas, eu pensei que a mellor iba a falar, porque eu sabía que non iba a falar moito, pero como me deixedes o micrófono, pois, pobre de vos. Pero... Tens que marchar a 9:30, pero podes marchar en 10 minutos, marchas a cabo. Quero dicir que, aparte de ter que faceros unha cousa das que máis nos preocupa as tres, que comparto con elas, é o de facer os libros adaptados
os currículos que publica a Consellería, que se publica moitas veces tarde. O último currículo presentouse o día 9 de setembro, cando o curso empezaba o día 10, tuveron que publicalo porque sería non ilegal, pero si alegal empezar un curso sin ter o currículo publicado. Nós, lóxicamente, en setembro tiñamos que ter os libros feitos. Os libros non se fan nun mes, nin dous, nin tres. Entonces, casi aquel ano, todos os libros que fixemos, que foi agora, foi no 2014, casi todos os libros que fixemos, tuvemos que volver a facer outra edición nova, porque cando seo realmente o decreto non se axustaban. Nos tiráramos uns libros bastante ben razonados por onde íbamos, pero cambiáramos. Eu agora, imagino que vos estades tamén neso, estamos xa programando, porque para o ano que ven tocaría cambiar eses cursos. Estou outra vez cos decretos da Xunta e cos currículos, que lle poño ali admiracións por todos os lados, pero, por exemplo, cousas así como dixe, tes que polo, pero no bloque dos seres vivos estudian as rochas, por exemplo, en Galicia, bosque animado, debe ser, e dis, mima, bueno, pois poño as rochas, pero poño as soltas, no, aquí a ver onde as meto, que meteré agora cos materiais aquí, porque non as vou pôr no bloque dos seres vivos. Cousas desas que dis, pero Os volcáns como contido específico de Galicia. De Galicia, os volcáns, temos uns volcáns na aquí que coincidimos as tres empresas. Somos super expertas en facer, que facemos exactamente o que di o currículo, e trampealo un pouco, e facer o que debemos facer. Aí creo que coincidimos todos. É porque o profesorado, o sea, confía tanto en nós, de feito, como non hai ninguén na Consellería, podemos dicilo, pero que o profesorado, nós ás veces, vos é un traballo... Temos en YouTube, bueno, pois nada, xa se, porque é que é imposible, da igual. Que encontren onde está o fallo que non cumplimos. Que nos dixémolo, que esas alegacións nos fixerámolas, que era moi repetitivo, porque os seres vivos e os seres inertes está en todas as ciencias da natureza, desde primeiro hasta sexto, que xa non sabes como contar ni máis veces como os seres vivos e os seres inertes, todos fixemos, pero ao final eses casos non nos fixeron caso aquela vez que analizáramos o currículo. Non sei que decir, pois por exemplo que agora, non, que como cambian os tempos, como o profesorado, estaba dicindo que o profesorado que se fía moito do que lle levamos todos, o sea, eles ás veces daste conta que tampouco teñen tempo para estar analizando eles o currículum e sorpréndete que che digan, ai, pero isto entra ou isto non, é raro, eles se lle levas o libro, eles saben que nós fixemos o traballo de adaptarlo a que están seguros, cousa que os que non prescriben libro de texto xa están así, máis no aire, ten que analizar o que antes fixemos nós. Simplemente unha nota, porque collen este libro para traérvolo, que imagino que vos tamén. Agora xa os tempos cambian, xa non vale facer o libro tradicional que facíamos pois cando empezamos a facelo, que colles, ves con un libro, pénsalo, faz a programación, faz unha unidade, un modelo de unidade, con este, por exemplo, en lingua, abres con a lectura, despois comprensión lectora, despois a gramática, despois o vocabulario, tal, acabas con as páxinas de repaso, unha autoavaliación. Unha vez que pensas esa unidade de modelo, pois ao final o que faz é clonar ese modelo de unidade e repetir o contido, repetir esa unidade en 12 ou 15 unidades e meter aí todos os contidos. Agora iso tamén xa cansa, xa non queren, agora xa hai que facer, nós agora mesmo temos riba da mesa, eu creo que hai tantas posibilidades, tantas metodoloxías, temos un libros que gustan moito, que non van por unidades, os que nós lle chamamos, chamámoslle nós, tamén xa lle chamarán ao profesorado, os libros de escola de autor, o sea, ti dalle recursos, non é un libro tradicional, non ven por unidades, son programas, son recursos, e o profesor é el o que fai, o que utiliza os recursos adecuados para o que vai escollendo, de aí como el organizar o curso, como organizar, hai os obradoiros que son de xogos, que os puxemos ao final, porque, bueno, moitos dignos, é que empezamos por aí, é que, sobre todo nos libros dos máis pequenos, de primeiro e segundo, é que a mellor maneira de que entren son xogos lingüísticos, é un libro de lingua, neste caso tamén non hai de matemáticas, pero como está en castelán, pois non o facemos, que ese é outro tema que... Pero, claro, facemos estes libros así, como que son flexibles, o profesor hai que lle dar ese material para que el organize o libro, e gustalle, o profesor está pedindo eses cambios, e despois facemos os proxectos, a aprendizaxe basada en proxectos, que realmente, pois, en ciencias da natureza, en ciencias sociais, xa hai moito profesor que non traballa con libro de texto, que traballa con fan proxectos. Os proxectos son sempre curriculares, pois vedes aquí que tempo vai, pois ao mellor
pois escolle 4 ou 5 proxectos e o resto pois con materiais que fai el e acabamos cubrindo o currículum traballando así con o proxecto que fai é que o rapaz ten que é unha aprendizaxe activa, ten que estar buscando contidos, ven na rede que nos lle damos, xa veremos se despois pode explicar eso, como se fan, pero non é tampouco un libro tradicional. O seja, que agora mesmo, a parte do libro tradicional que antes facíamos un libriño, o libro de lingua que o tes, agora temos 3 metodoloxías para ofrecerlle ao profesorado. Colles por proxectos, ou colles o libro do autor, ou colles o libro tradicional. Eso, ao final, cárganos moitísimo, se facemos moitísimas cousas, temos uns catálogos con moitísimos proxectos, e seguimos innovando, temos que estar aí porque senón estamos vendo que porque ao mellor hai crise ou porque, pero moitos profesores están abandonando o libro, moitos ainda o utilizan, pero porque eu creo que é unha ferramenta básica para eles, non todo está nos libros, pero a maioría dos profesores siguen utilizando e siguen dependendo tamén, xa non só por eles, senón o rapaz ten un libro e vai tendo algo de que se guiar. Pero tamén é certo que estamos cambiando, os tempos cambian, libros digitales, aprendizaxe basada en proxectos, libros flexibles que seguimos, que non sei que faremos dentro dun ano ou dous, pero seguimos facendo cousas novas. Na vanguarda sempre, como digo eu. Aí está. Que dedes acabar? Que prácticas son. Que disciplinadas. Isto é o que dá o libro de texto, nos dá unha disciplina impresionante. As datas, as datas. Eso das datas. Sí, aceptamos. É que ela quere marchar, pero sí aceptamos, claro. Bueno, que eu, como non dixen tan siquiera que habría ronda de preguntas, pero abro xa que abre o Quique. Introduciches o concepto de libro tradicional, Sí. Non sei como se pode Sí. chamar, non libro digital, senón... Non, outros libros, pois este, por exemplo. Libro orgánico novo. Un libro novo, é flexible, chamámoslle así. O profesor ti darlle os recursos, daslle un montón de recursos, e o profesor, en vez de estar separado por unidades, pois, por exemplo, está separado por programas. Entonces, el vai escollendo, se ti darlle incluso... Isto sería un pouco a evolución do que máis infantil é o... como se chama? Que se me foi a palabra. Os profesores que non traballan con libro de texto, os... Por proxectos, sí. Isto é por proxectos, pero os estruturalistas, non, como se chama? Ai, por favor. Bueno, estes que non traballan, que non necesitan materiales, ou sea, que eles fan os seus propios materiales. Realmente é unha metodoloxía, os que? Construtivistas, que dixen os estruturalistas, os construtivistas, non? Entonces, eles construen o seu propio libro. Claro, é unha maneira de poder ofrecerlle algo a eles, porque un profesor ou profesora constructivista non quere materiais, eles fai os seus propios materiais. Entonces, nos queres, vale, pero douchos, e ti mira aquí e vais isto, e estarlle facilitando moito, estarlle facendo estarlle pondo o traballo. Despois, nós incluso nos damos conta que aunque a programación a ten que facer eles, porque é a súa programación libre, nós facemos unha proposta de programación. Mira, no primeiro mes escolle estas e estas e estas. O sea, por exemplo, en primeiro de primaria non te vayas á competencia de lectora mentres que non acabes o método de lectoescritura. Primeiro ten que ler, ese é o máis amplio, non? Primeiro tens que ler e despois podes empezar cos outros programas. Empeza por este porque é máis sinxelo e incluso lle vas graduando as lecturas, primeiro porlle unhas máis sinxelas e despois hasta que vayan a ler. Pero ese non sería, eles poderían escoller e podense mover, eles ven que clase ten, que alumnado ten e din, bueno, pois deste rapaz pareceme que ao mellor podemos facer hoxe esta lectura, mañán isto. E despois non é, normalmente un libro tradicional tendemos todos a clonar. Se empezamos por a lectura, ao mellor a primeira pregunta é que che suxira a ilustración ou de que pensas que vai? O sea, preguntas antes da lectura, preguntas despois da lectura, a lo loco, como decimos nós, pois ao mellor todas as lecturas son moi diversas, pois ás veces son textos informativos, outras veces, unhas veces darllas, empezas por unha actividade, outras veces empezas
traballas a ilustración, ou estarlle dando unha información para sorprender ao rapaz, para que o rapaz non chega a ter unha dinámica e diga, bueno, acabamos de unidade, agora empezamos con isto, agora vai ser, acaba sendo moi mecánico moitas veces. Entonces, con este tipo de materiais, sorprenden ao rapaz, sorprenden ao profesor, e realmente estes libros que estamos facendo ten moitísimo éxito. Nos de facer seguimento, incluso lle dixemos cando formamos aos comerciais que van vender, decimoslle, cuidado, que este para un profesor innovador, que este cansado do outro libro, que o outro libro sigue funcionando para os profesores máis clásicos e máis fixos, mirade ben a quen lle levades este material, porque se des levar este material a un profesor tradicional, vai vos decir que me traz aquí, por onde empezo, por onde acabo. Pero os comerciais, como ao final o que queren é ensinar novidades, pois en moitos sitios déronos, dixeron, que tes de novidade? Pois mira, ao mellor, en vez de cambiar po de Bahía, pois mira mellor este antes, se non che gusta. E colleron, e sorpréndete, porque vai vendo, porque dis, despois vais e digo, ai, ao mellor tiñan todo o proxecto Santillana, e chegas ao centro e din, o libro de lingua castelá, horrible, pero de galego, e dis, porque oigo ese cambio, non? Porque os libros todos son semellantes, ten unha calidade semellante, e é que ten o libro de lingua castelá e o tradicional, e o de galego ten este que é esta nova metodoloxía, e dis, pois este profesor que non contabas con que lle fose gustar esta metodoloxía, pois está encantado e descubreu que el prefiere andar a facer el o seu propio manual, o sea, isto permítelle moita máis flexibilidade, adaptarse mellor. Despois son tarefas que se arrancan e nós concibímolas así, porque ademais son libros moi gordos que dis o rapaz é pequeniño, como no arranques, estás aquí, non lle dá mau, coméntanos eso, non, cuidado, que aquí ten que ser arrancables, porque senón eles non dan escribido aquí, porque ainda non lle dá a altura do seu puño. E ves que os arrancan, outros que non, outros que dis, bueno, eles despois convérteno no seu libro. E iso, a verdade, é que lle funciona, que estén contentos, para nós é unha satisfacción moi grande ir á aula, que diga, pois, mira, que ben traballamos con este, os rapaces encantados, ai, fixaste estes xogos, bueno, un pouco estar buscando, estar innovando, estar vendo que cousas poden funcionar e non estar sempre traballando co libro tradicional. É o que hai. Bueno, porque tiña que marchar, porque senón lle discutía o construtivismo. O construtivismo non é construir o libro. Non, xa. Non está ben partimos do construtivismo. Pero, quero dicir, que un profesor construtivista non utilizaría material, parte do próximo, da realidade do alumno, non? Pero estes materiais son mixtos, e ten un pouco máis de filosofía construtivista que un libro tradicional, non? Porque aquí daslle todo tipo de... Depende. Creo que non ten que ver coa forma. Creo que non ten que ver coa forma, senón como... Por exemplo, neste, que é unha cousa típica dos construtivistas, non? Que empezan, cando están empezando coa letra escritura, empezan xa, e non van en progresión, os fonemas, non? Empezan, se tes que ler aí un texto, pois o que hai? Que lee aquí? Simposio, o rapaz nunca veu isto, non empeza polas vogais o PML. Pois vamos ler este texto, nenos. Pois nós nestes libros, este non é o de primeiro, que é o de segundo, pero tamén se empeza así con textos, entonces sabes que o rapaz ainda nunca veu diante un grupo consonántico e ao mellor xa o topa na primeira unidade de texto, ou porque ao mellor porque se chama el, ou porque tal, parten do seu nome, entonces eso é un exemplo. Non é construtivista porque non hai materiais construtivistas puros, pero quero dicir que é unha metodoloxía moito máis innovadora, non vai tan pautada como vai a outra, porque a outra é o método de lectoescritura como vai, primeiro vogal, despois PML, e despois STD ou TD, non va sempre, imos todos coa mesma. E este, sen embargo, van a lo loco. É así, e gustalle, funciona. Bueno, eu lo sinto, pero eu teño que marchar, Algo máis? Marchamos logo. A que hora temos que volver? Dígos, ás 4:30. Que volveré a estar aquí sentadas, volveremos a estar aquí sentadas. Bueno.